que temos, temos pensado facela os seis. Sí, cando a facencia. Sí, pero bueno, dará chegado o seu momento, cando teñamos editado. Faz unha serie de copias que se repartirán nos locais da miña provincia, obviamente. O verán, sí que nos gustaría continuar para actividades que fixemos o verán pasado, que o... convidados, creo que todos estes locais, iremos a todas as cidades e vilas importantes e todos aqueles asuntos locais onde